A sorte quixo que no momento no que se produciron os desprendementos da fachada non houbese actividade neste Ceipa Lomba de Vilagarcía. Aconteceu o venres e igual que hoxe foi un día non lectivo. Ante o ocorrido, as familias din estar moi preocupadas. Porque se o venres non chega a ser día non lectivo, pois atoparíamonos ás portas do colexio, bueno, sin asegurar, sin vallar, sin absolutamente nada, claro, tería sido o maior problema. E o que nos preocupa é que, bueno, que foi unha noite, pois, eu creo que típica de outono, non é que existise unhas condicións meteorolóxicas, non sei, distintas ou inhabituais. Esta mañá, persoal do Concello, así como o arquitecto municipal, revisaban polo miúdo o exterior do centro para analizar os danos e posibles solucións. O informe técnico facilitado esta tarde indica que a lomba presenta diversas patoloxías que xuntas teñen incidencia directa tanto nas filtracións de auga como nos desprendementos do material de revestimento da fachada. Conclúe o informe que non se trata dun problema de mantemento, senón estructural. Este informe xa foi remitido á Consellería de Educación, departamento que tamén enviará ao Colexio técnicos para avaliar a situación. Dende AMPA agardan a que se faga unha revisión en profundidade de toda a infraestructura. Sí, de todo o edificio e incluso os edificios anexos, non? Hai un pabellón, hai bueno, unha serie de edificacións que nos gustaría que revisase a Consellería para estar seguros, para estar tranquilos, non podemos traer aquí os nenos, mañá, por exemplo, hai clases, non sei exactamente cal vai ser o protocolo de entrada. E temen que a Xunta e o Concello dilaten o arranxo pasando a pelota de a quen lle corresponde asumir os traballos. Si é unha cuestión de cambiar cuberta, non o sabemos, non? Esperemos a ter o informe, pero claro, isto non pode demorarse no tempo porque obviamente entramos no inverno. No? O outono e inverno sempre hai maior problema deste tipo e queremos que o resolvan canto antes. Entendemos que a Consellería porque é unha obra maior. Explican ademais que este edificio presenta grandes eivas dende o momento no que se construiu hai xa 2 décadas. Deficiencias históricas que veñen reclamando dende o colectivo de Nais e Pais, como aumentar a altura das barandas das escaleiras e corredores, sen que a Xunta tan sequera o reciba. Fixemos varios escritos á Consellería para que nos recibise para falar con eles, non foi posible, levamos máis de 5 meses esperando por unha cita, bueno, seguimos sin contestación, seguimos sin data para sentarnos e falar do que necesita este centro. Tamén queren abordar coa Consellería a falta de persoal, indican que hai máis de 120 alumnos con necesidades educativas especiais, pero cun persoal insuficiente para atendelos. Nestes momentos contan con só 3 mestres de apoio compartidos con outros centros, un tema, por certo, que xa levaron ao pleno vilagarcián, conseguindo o apoio de todos os grupos para dotar a lomba de máis profesorado.